Aquí témolo desde diciembre do 2022, collemos 11 collares máis un avisador de partos, e decidímonos a collelos porque a nosa ganadería está sempre fora, as vacas están sempre fora da casa, non van nada a corte, primeiro por telas localizadas, e despois vimos que a aplicación que tiña outros extras, como son de detectarlle os celos ás vacas, entonces basicamente foi por eso, estamos moi contentos con el, o sea, foi unha cousa das que invertimos o diñeiro, pero o coste foi mínimo, porque quitámoslle muchísimo rendimiento e estamos satisfeitos porque nos mellora a vida, tanto a nós como a elas tamén, porque detectamos celos, detectamos cambios na rumia das vacas, o sea, cousas que no día a día que tens que estar con elas as 24 horas para poder llover e así podes facer outras cousas na casa, mandanche un aviso ao teléfono de que a vaca ten un problema ou tal, acercaste a velas e detectas se é verdad ou non, que case sempre é verdad, non? Para min, o máis importante de Rumi, aparte de a localización en todo momento das vacas da ganadería, que sabes en todo momento onde están, porque témolas separadas en 2 lotes e podémolas ter controladas en todo momento, é o avisador de partos, porque supoño que os que nos dedicamos a isto todos sabemos que levantarse de noite ás 12, levantarse ás 4, a vaca ainda non pariu, levantarse ás 8, pois parecía que iba a parir. O avisador de partos mandache un mensaje ao móvil, chámante por se non recibiches un mensaje ou ves que non liche, a vaca está de parto. Vas ali e que non hai fallo. Ou xa ten os pés de fora, ou incluso chegas algunha vez e xa pariu a vaca. O sea, con ela no prado, con esta ferramenta non che fai falta. Nós en Innogando o que somos é unha empresa daqui, da Contorna, somos unha empresa de kilómetro cero, como lle chamamos. Que significa eso? Soporte técnico rápido, sencillo, fácil para todos e todas os gandeiros. Interésanos iso? Por qué? Porque ao final o máis importante é estar ao pé deles, que necesitan seguridade. Nós, en caso de calquera incidencia ou calquera dúbida, intentamos estar en primeira línea cos gandeiros e desplazámonos á súa explotación para axudarlles. A nosa tecnoloxía, o que che dá, ou o que che ofrece, é gran cantidade de datos que fai que a túa explotación medre en seguridade, en trazabilidade e en tranquilidade para os nosos gandeiros.